Unha delas non a recomenda a Real Academia Galega. Quizás, quizáis, quizabes, tal vez. Tal vez sei que sí. Que sí que a recomenda. Hai tres que Esa digamos trampa, que están ben. A ver, están ben as 4 porque se está recollido no dicionario é que está ben. O que pasa é que hai a Real Academia Galega sempre di que esta é menos recomendable. Entón, pois... Quizabes. Sí? Estás Sí. segura? Non me fagas así. Bella, imos ver. Voume arriscar. Quizá. É que quizabes soábame así como se fora un pouco hiperensebrismo ou algo así, non sei. Soábame mal. Eu nunca utilizo ningunha desas palabras. Eu digo sempre se cadra ou a mellor ou...